Continúa a campaña contra os despedimentos en Gadis, que segue a negar a readmisión dase aos compañeiros cesados por suposto baixo rendemento. A acción deste martes 15 foi simultánea ao acto de conciliación no SMAC de dúas traballadoras da peixaría as que Gadis despediu por baixa productividade, curiosamente tomando como referencia o período no que Galiza estivo azoutada pola vaga de temporais. Moitos deles son injustificados e algúns incluso de xente que está de baixa que leva moitos anos traballando nesta empresa. Alén de se concentrar en diante dun establecemento da Coruña, un grupo de persoas encheu carros e cestas da compra que deixaban o pasar pola caixa, indicando que as pague Gadis cos cartos dos seus despedimentos. Con este xesto, referíanse tamén ás malas artes que pon en práctica a empresa, que se aproveita do descoñecemento do persoal e da falta de contacto cos sindicatos para rescindir en contratos, en ocasións obrigando a traballadores e traballadoras a asinar finiquitos e ceses voluntarios que non comportan indemnizacións. A campaña, que contempla unha recollida de sinaturas que está a obter moi boa acollida ante a clientela, continuará até que Gadis non cese a súa actitude represiva.